Vamos a contar un conto que me pasou a min, me cago nun raio. Eu tiña uns kibes, bueno, ainda os teño, e todos os anos os cuidaban moi ben, pensaba eu. Pero resulta que cada ano dabanme menos quiles. E entón, dixen, bueno, pois aquí algo está pasando. É un ano deixino sin podar. E aquel ano déronme máis quiles. Dixen, bueno, pois agora, para a próxima vez, vou podar doutra maneira. E así o fixen. Pero cando estaba podando, resulta que no medio das femias, que eran 4 ou 5, había só un macho. E cando cheguei ao macho, díxeme, ollas, levas uns cantos anos metendo a pata, cortándome os aqueroutos. E está ben que podes ser femias, pero a min, se me cortas os aqueloutos, amiguinho, acabouse o conto, xa non comes máis quiles, porque entón non podo facer nada. E entón, esas tías, se non lle dou caña, non che dan quiles. E dixen, quieto, entón aquí non che toco. Non, mellor é que non me toque, xa me encargarei eu de o que me sobre xa aparto. E deixino sin podar. E agora non podo nunca. E, mira, recuperei a forma de que me deran quiles, agora danme quiles. Foiche verdade. Mira que listo era eu. E entón, vez de comer quiles, comía demonios. Vaya.